galegos, loitade, deita que todos xuntos academos a liberación nacional da nosa patria. Pola República Galega, viva Galiza Ceibe Popular! Este que vedes aquí é o símbolo da nosa liberación. Esta é a nosa bandeira republicana, a nosa bandeira tricolor, branca, azul e vermella, a bandeira da nosa república, da esperanza, da democracia e da liberdade. Viva Galiza Ceibe! Viva a República Galega! Ou moi pouco lle queremos a Galiza, ou moi pouco nos queremos a nos mesmos, ou o único camiño é a rebelión. Tronzar o sistema político da Constitución do 78, monarquía incluída, e loitar por un novo orde de cousas coa República Galega como obxectivo. Frente á Constitución española, autodeterminación cara a unha República Galega, polo dereito a producir e a vivir dignamente na nosa terra, e contra este sistema cruel e corrupto, Galiza Ceibe Poder Popular. Viva Galiza! No ano 1975, cando morre o dictador, que non a dictadura, pudo ser e debeu ser o momento histórico agardado para iniciar o proceso constitucional galego, o momento para iniciar o camiño definitivo da liberación de Galiza. O nacionalismo galego, o BNG de hoxe, mantivo e mantén insobornável a postura de non sacrificar a ruptura democrática no oportunismo da reforma. Só nós podemos decir eso. Na Galiza, só o BNG estivo en contra da Constitución do ano 1978. Tampouco nos vale a República sen máis. A República como talismán, como solución a todos os problemas. Non vale de nada que cambie a forma xurídica do Estado se todo segue igual. Xa o decía Castelao, os republicáns españois é preciso convencelos de que nunha república unitaria o lema liberté, egalité, fraternité apenas serve máis que para colocalo na porta dun cemiterio. Loitamos pola república, sí, pola república galega, a república da soberanía e o dereito dos povos, a república rabuda e indignada de Rosalía, a república internacionalista e solidaria de Castelao, a república igualitaria e combativa de Bóveda, a república proletaria das labregas e dos mariñeiros que queren vivir e traballar na súa terra, a república ilusionada dos mozos e mozas que queren poñer o seu saber, o seu talento e o seu traballo no futuro do país, ver medrar nel os soños de liberdade, as arenas de autogoverno, de prosperidade e de benestar. Un réxime retrógrado no que a Constitución é a máis retrógrada de todas as existentes nos estados capitalistas occidentais. Continuismo do franquismo, aceptando o aparello do Estado, xuíces, funcionarios e os empresarios máis influentes, seguirán co poder que tiñan no franquismo. E por último, e case de adorno, unha suposta democracia, pero meramente representativa e formal, nin falar da democracia participativa e real dunha auténtica democracia. Eso sí, pasamos do partido único ao bipartidismo, pero sen elixir ao xefe do Estado que o nomeou directamente a dedo Franco. E tamén unha mera descentralización administrativa coas autonomías feita para frear o que eles chaman nacionalismos periféricos. O Partido Popular é o que sempre foi e o só está reducido a ser un partido español. Do resto non queda nada. Como diría alguén, ou como lle escoitei a alguén, o Partido Popular e o Partido Socialista só se diferencian na política sexual. Non sei xa onde gusta arriba ou trabaixo, pero poucas diferencias hai. Está ben as claras que a monarquía borbónica é un dos piares básicos do sistema. Un sistema que condena as clases populares á pobreza,
Un sistema que deixa miles de persoas en Galiza sen esperanza de futuro. Un sistema que abafa os dereitos nacionais de Galiza. Un sistema cruel e corrupto que protexe os poderosos e machaca os pobres. Este é o sistema da Constitución do 78, monarquía española incluída. Non pode haber nada máis corrupto, cruel, injusto e insolidario que mandar ao paro, a indixencia, a pobreza, a unha grande parte da población e negar todo o futuro na súa terra aos mozos e mozas que superan o 50% de parados e sin ninguna perspectiva. Este é o sistema da Constitución do 78, monarquía española incluída. Non estamos de acordo coa proposta do referéndum porque a democracia non se somete a plebiscito popular. Porque a monarquía e a democracia son realidades antitéticas. E a democracia, a liberdade, a dignidade son dereitos que se exercen e que non se poden someter a votación. Os dereitos non se someten a votación, os dereitos exércense. Que garantía ten un referéndum sobre a monarquía que, segundo a sacrosanta Constitución, ten que convocar el mismísimo rei? Se xuntamos a corrupción e crueldade fría, distante, antidemocrática da Unión Europea coa corrupción intrínseca do sistema político español, danos un cóctel explosivo. E estou cada vez máis contento de ser antisistema, máis reafirmado de que calquera persoa decente ten que rebelarse contra este sistema intrínsecamente cruel e corrupto. Ten que estar en contra deste sistema post-franquista da Constitución monarquía española incluída.